la Feria número 62 del Ribeiro, y Ribadavia, todo lo que es el Ribeiro, tiene más de 1000 años de historia. Incluso data que en el siglo XVI ya se hicieron las primeras bases para controlar la calidad del vino. De ahí salen las denominaciones de origen, sin tener que tener grandes codificaciones, sino que la uva, la tierra, el clima, de una uva de una gran calidad, y que sin grandes maquillajes consigamos vino de excelente calidad. Porque cada uno de los vinos del Ribeiro cuenta una historia, la historia de su familia, de todos sus antecesores. Entonces al final es una tradición que está llevada con mucho amor. Podía facerche algunhas preguntas sobre o viño que tedes aquí, sobre como traballades? Elaboramos cada un deles por separado, cada variedad por separado. Fermenta cas súas propias levaduras, con el control de frío e o depósito de inox. E despois, cando xa temos os viños a mellor en febreiro ou marzo, que ya están un pouco máis evolucionados, é cando facemos o cupás. Entonces, normalmente fomos mantendo porcentajes, pero a mellor un ano dito, bueno, este ano empezar un pouco máis de godello, un pouco máis de lixadura, e cando facemos a mezcla. A cepa máis bella facemos unha selección da uva por variedades que empleamos, que é treixadura, godello e albariño, e facemos un botellado tardío dándolle moito tempo para que o viño, este en óptimas condicións. Pues mira, trabajamos todo de manera muy artesanal. O sea, la vendimia hacemos mi padre y yo, todo el trabajo de bodega hacemos mi padre y yo. Y bueno, es una bodega familiar, ya llevamos desde 2012, pero ya antiguamente hacían vino. Pero en 2012 empezamos a hacer vino embotellado y así, bajo la guía de Ribeiro. O tema do cambio climático está influindo bastante no que é a maduración da uva. Ter bo viño é que ter boa uva. Eso que el sempre marca cuidar moi ben o campo, cuidar moi ben a uva, para que despois eso se traslade tamén despois o sabor do viño. Vale. Hacemos un seguimiento desde que entra la uva a la prensa hasta que sale el vino embotellado, o sea, hacemos doble filtrado, o sea, el vino es garantía. Facemos viños con Dior Ribeiro, que as variedades autóctonas do Ribeiro, as que hai aquí. Xadura, godello, albariño, louleira, torrontés. Dice que bueno, o viño de Ribeiro levase facendo desde moitas xeracións, desde a época... Desde moitas xeracións non, desde fai máis de 2000 anos. Que se sepa que hai lagares rupestres desa data, que se fai viño na comarca do Ribeiro. Na comarca do Ribeiro. Hola, boas, quería unha copiña, unha cinta, por favor. Entón, dísme que non hai ningún ingrediente. Se estás seguro de que non hai ningún ingrediente, porque sí que teño escoitado ou dice que históricamente, ao levar tantos anos de tradición, o viño pode ter algún segredo especial. Bueno, sabemos ou sei dun documento do século XI aproximadamente que di que o viño de Ribeiro ten un ingrediente concreto que o volve excelente. Entón, desas cousas fora do normal, non. O mellor é un conxunto de ingredientes, que é a zona onde está situada, a climatología, a terra, a maneira de traballar as variedades, que se adaptarán á terra perfectamente. O proceso de elaboración se cuidan moito, se miman moito, está moi pendiente deles, é como se foron recién nacidas hasta que empeza a andar. Secreto non hai nada. Non se pode contar. Non é que non hai nada, o viño non é nada secreto, o viño é algo, é a bebida máis natural que pode beber unha persona. É un documento bastante antigo, no que se traes o documento? Puede que alguno ¿Sí? lo haya, pero no sé. Bueno, algún ingrediente siempre.
feira do viño e nada. Falei con 4 ou 5 viticultores e ninguén me dixo nada. Todo era historia ou tradición, pero dun ingrediente secreto, nada. Que pensabas, que che iban a decir así como así o que era, entre pincho e pincho? Non, pero esperaba que alguén se atrevese a falar. A ver, eu estive pensando, realmente, se queres descubrir o que hai, se queres facer un reportaxe, tes que ir a Vendín. Tes que meterte nunha bodega e preguntarlle a eles. E sobre todo porque así podes ver, sabes, se realmente hai algo, podes investigar. A verdade é que teño a sensación de que isto é máis grande do que eu pensaba. E que non é só o viño, que é algo que conecta todo o territorio. Pois tens que implicarte máis. Realmente é o que che queda. Se que hai algo, claro. A primeira vez que vin a Víctor foi na Feira do Viño do Ribeiro. Estaba moi interesado en coñecer a elaboración do viño do Ribeiro. Supoño que non haberá unha única forma correcta de investigar a historia, pero sobre todo hai un elemento fundamental que son a información. Non creo que fose consciente do que unha historia, unha simple historia, pode desencadenar. Creo que foi a partir dese momento cando todo comezou a descontrolarse. Os segredos na elaboración do viño do Ribeiro é algo que atañe principalmente aos viticultores e ás familias de aquí. Hola. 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 Bos días, Víctor. Chamei-vos por teléfono ahora para coñecer un pouquiño o proceso de elaboración do viño e das bodegas. Si, home, sin problema. Pasa que estamos no medio dela. Cambiou moito, é igual que antigamente? Bueno, a ver, o viño faise prácticamente igual que hai 2000 anos. Trátase da fermentación da uva. Que pasa? Que durante todo este tempo pois foise evolucionando, tratando de conseguir a máxima expresión da uva. Recollede a uva, poñedela nesta tolva e despois? Hai un proceso que é un despalillado, que é para separar os grans da uva do cangallo. Esa uva e o seu mosto van a unha prensa para separar. Ese mosto pasa á bodega e, ao terminar o ciclo de prensado, ese bagazo sácase para un contenedor e usámoslo de abono no viñedo. É onde se fai, digamos, o primeiro paso da elaboración do viño, que é un desfangado, que é a eliminación de partes sólidas, follas, restos de uvas que poida haber. Mañán pola mañán sacaríamos este mosto limpio a outro depósito onde vai fermentar. Deixase que colla a temperatura para que acabe a fermentación e se consume todo o azúcar que hai no mosto para que se transforme en alcohol. La densidad es un parámetro bastante importante porque te mide la cantidad de azúcar y el alcohol final que va a tener un vino. Y entonces con esa densidad y ese inicial tú puedes controlar lo que es la fermentación. La fermentación lo que hace la levadura es comer ese azúcar y soltar alcohol. Entonces tú con esa densidad vas creando alcohol y el alcohol va bajando la densidad. Que diferencia o viño do Ribeiro de outros viños como poden ser o Albariño, por exemplo? Pois, bueno, enda que se comparte en toda Galicia, a maior parte das variedades son compartidas, a principal diferencia é o suelo e o clima de cada zona, vale? Independentemente da uva, a mesma variedade en dous territorios distintos produce viños distintos. Aquí é a forma de subsistencia da xente de aquí do Ribeiro. Nada, se queres coñecer algo máis sobre a súa importancia, recomendoche que visites a Ruta do Viño do Ribeiro. A Ruta do Viño do Ribeiro. Que é a Ruta do Viño do Ribeiro? Pois é unha ruta que recorre adegas e outros establecementos de aquí do Ribeiro e danche pois unha visión máis xeral do que é a zona histórica na que estás.
Hola, buenas tardes, Abel. Que tal? Boas. Que tipo de adegas sodes vos? Non somos adega de colleiteiro. O colleiteiro se diferencia das adegas industriais en que únicamente elabora os seus viños con uva propia, é dicir, da nosa explotación, temos un máximo de produción de 60.000 litros. Hai diferentes tipos de viños, non? Hai viños blancos, hai viños tintos, hai escumosos, hai tostado, hai viños con barrica, viños en barrica, é dicir, temos moita diversidade. Penso que unha das maiores riquezas que temos no Ribeiro é a diversidade. A vendimia nos facémola de xeito manual, basicamente, porque é o único xeito que temos de seleccionar os acios, as uvas que valen das que non valen, non? Para vinificar con calidade. Pero o principal segredo do viño do Ribeiro é o Ribeiro, é a localización. Xeográficamente estamos nunha ubicación privilexiada para a elaboración de viños de calidade, viños equilibrados, viños feitos a partir de moitas variedades. Temos unha diversidade varietal tremenda, a máis rica de toda Galicia. Eso nos permite pois ter complexidade, ter diversidade e ter equilibrio. E vexo que estades adscritos á ruta do Ribeiro, verdade? Sí, estamos na ruta do viño. E que significa, que é a ruta do viño do Ribeiro? Bueno, pois é un ente, unha asociación que serve para promocionar o enoturismo da nosa bisbarra, non? Bueno, a ruta ten moito que ofrecer porque temos no Ribeiro temos paisaxe, temos patrimonio, un dos patrimonios arquitectónicos vinculados ao viño máis ricos que podemos atopar en calquer outro lugar. Penso que como ningún outro, non? O mellor é que veñan e que nos coñezan. Algo que marca a esencia do Ribeiro a súa historia, sen dúbida, non? O Ribeiro foi o viño de Galiza durante moitos séculos. Hai máis de 1000 anos que os viños do Ribeiro teñen éxito comercial no mundo. O Ribeiro entre os séculos XIV e XVII non solamente foi un dos viños máis exportados de toda a Península Ibérica, senón uns dos máis valorados, non? E despois outros moitos aspectos que nos diferencian, non? Ese entramado social de pequenos colleiteiros, viticultores, adegas, que a maioría teñen tamaños pequenos, non? Entón hai moitísima diversidade, non é todo homoxéneo, non é todo igual no Ribeiro, non? O Ribeiro é riqueza, é diversidade. O Ribeiro é viño, é dicir, é o principal motor económico desta comarca. O Ribeiro sen o viño pois deixa de ter sentido. Víctor, realmente compensache todo isto? Todo o tempo, toda a dedicación por unha libreta bella? Non é a libreta, é o que hai detrás. Todo encaixa ou empeza a encaixar. Que encaixa? A historia do viño, as cartas ou a idea de que hai un segredo que ninguén che quere contar. Que buscas exactamente? Hai algo, non o din, pero hai non. E se meu avó buscaba, os seus motivos tería. E por que é tan importante? Porque é del, porque aquí botou toda a súa vida. E porque se deixa algo atrás, quero saber que é. Ese non hai nada. Ese simplemente son historias e tradicións que cambian co tempo. Non, hai algo. O historiador fala como se houvese un oco na historia do viño. Deberías deixalo estar. Levamos aquí 2 días na casa do teu avó. Quedáramos en que íbamos a recoller e marchábamos. Non podo, non agora.